onde estamos? Las laranxas máis laranxas de todas as laranxas. Quen disparou? Quen disparou? Quieta, Petra, non picotees as laranxas, que non se sabe se son laranxas ou limóns. Isto non se sabe se é unha laranxeira ou unha limoeira. Bueno, que está pasando aquí, Xulio? Que está pasando aquí, señor da escopeta? Que pasa aquí? Non sabemos, non sabemos. Levantámonos esta mañá e resulta que a laranxeira ten unhas laranxas que máis que laranxas parecen pomelos ou limóns. Sí. Non se sabe moi a ciencia certa que é o que pasa. A ver. Bueno, así que de representar vos isto aquí no liceo, non, queridos? Representar, imos facer unha adaptación. Moi ben. Pequena adaptación. Moi ben. Bueno, pois estades aquí o mellor de cada casa. Silbardeiras, agrupación teatral Silbardeiras de Allariz. Moi ben, fantásticos. A galiña que siga poñendo os ovos. É probablemente a galiña máis grande do mundo. A galiña Petra. A galiña Petra. Pon uns ovos como a cestos. Moi ben. Moitísimas grazas, queridos. Eu quedome controlando aquí a galiña. Dalle un bo disparo aí, dalle un bo. Apártate de aí, Petra. Vai a ser que estou como a laranxa. No ano 1973 representouse a obra na Mostra de Teatro de Ribadavia, non? Estreouse ali as laranxas máis laranxas de todas as laranxas. Bueno, señora, pois... Literatura infantil, pero eu non sei que trapallada é iso. Madre mía, a literatura infantil, esta obra veu cubrir un campo da literatura que en Galicia, pois, ata daquela non se traballara moito, era a literatura ou o teatro para nenos, non? Entón, o Carlos o que fixo foi, pois, bueno, frente a aqueles contos así de doncelas e de cincentas e demais, pois recrear unha historia, pois, para nenos. Ainda que tamén é para adultos. E unha cousa moi importante, non sei se sabías, veciña, é que foi a obra máis representada do teatro infantil galego. E aí non é, porque é o Toneladitas. Pero como que foron os rusos? Pero non estou seguro. Pero como iban ser os rusos Toneladitas? Como iban ser os rusos? Estaba aquí tranquilamente. Foi un chimpum. E a onda expansiva levou un zapato. Un zapato voador. Pero teño aquí unha palabra, porque na carta viña un agasallo. E esta palabra... surrealismo. Iso non sei o que é. Sí, iso é porque na obra meteu unha serie de historias absurdas e personaxes fantásticos, non? Que beben moito, pois, da tradición surrealista. O surrealismo, pois, era un movimento, pois, que naceu en Francia a principios do século XX. E as laranxas máis laranxas ten ás veces así momentos algo así dun recurso literario que se chamaba o nonsense, ou, bueno, de xogos de palabras absurdos. Bueno, Toneladitas, xa nos veremos pola casa. Eu vou seguir, que senón non acabo. ¡Quen disparou? ¡Quen disparou? Se a veciña torta, é a muller do veciño torta. Que foi, señor? Eu estaba aquí, e de repente sentí un estrondo tan grande, que acheguei a orella. E non vi nada, só unha notiña. Creo que quedaba aquí toda cheia de tudo, e mira, está toda embrallada, toda. A ver, que pon esa... Ai, mamacilla que lle cae o casato. Temos pouca luz tamén. Sí, pouca luz. Paga un pouco. A ver. Mire, Sí. isto é de a crítica social que se compre ben. É moi importante a crítica social, sí. En esta obra, pois, tamén se toca así desde que é literatura infantil ou bueno, destinada a un público infantil, pero hai crítica social implícita na obra. Bueno, no ambiente rural da época e demais. Bueno, eu con ir acabando, que senón igual se enfrían os pinchos. Que foi agora? Que foi?
Ah, é a veciña desdentada. É desdentada. Faltan de 3 ou 4 dentes. Que foi, veciña? Mira, que a naranxa hinchou, estou bom. E que pasou? Pero bueno, traía unha notiña dentro. E que pon a nota? A notiña con o teatro agudiza a imaginación e axúdanos a pensar, pero o pensamento fainos ser homes e mulleres máis libres. Pois sí. Certo, veciña, certo. Bueno, e agora sí. Veciño da Coscometa, A ver, galiña, aí ven a galiña Petra. A ver, puxeche só. estaba no galiñeiro, poñendo o ovo, E quen disparou? non hubo disparo ningún, pero sentí un golpazo na porta. Ven, Paco, acércate, ven, Paco. Que traes aí na mão? Que levas aí na mão? Topei isto, ali tirado. Un zapato. Bueno, Tú non editas. mans arriba, ou pés arriba. Buscade aí a ver a quen lle falta un zapato. Arriba os pés. Mirade aí a ver a quen lle falta un zapato. A ver de quen é o zapato. Lévalle aí, Petra, lévalle aí o zapato. Lévalle aí o zapato. Bueno, Importante estas laranxas do teu irmão, Xavier? É moi importante porque chegan ao Liceo, que é un centro de cultura, un centro moi ourensán, e aparte que as laranxas sirvenme para recordar e reivindicar que Carlos deu uns pasos moi importantes para a literatura infantil e juvenil. Empezou ca Galiña Azul e non acabou, pero foi moi importante as laranxas, máis laranxas, todas as laranxas, que se representaron por toda Galicia con grande éxito e con grande tamén cariño por os persoas que se dedicaron a ver esta pequeniña obra de teatro que son os nenos, e cando os nenos sonríen e cando os nenos están felices, desde logo quero dicir que o éxito é total e absoluto. Que sintes ti cando tras unha obra do teu irmão aquí, o teu liceo? Pois sinto moita nostalgia en primeiro lugar porque Carlos era un home moi ligado ao liceo. Sempre dixo que o liceo era a súa segunda casa e ele aquí encontrarase moi a gusto. Por lo tanto, terose aquí as laranxas, todas as laranxas, para ele hubiera sido un regalo impresionante e para mí, desde logo, tamén o é. Moitísimas gracias, Xavier. Gracias. Ángel e Poldras, a matemática e o dibuixo. Venga, chicos, que vai pasar aquí? Bueno, pois hoxe vamos a falar da obra de Poldras como grabador das laranxas, máis laranxas e todas as laranxas, a que eu contribuín cun pequeno texto sobre as matemáticas e os paradoxos, vale? Pois é un pouco raro esta idea que se lle ocurriu realmente a Poldras de mezclar un texto matemático nesta carpeta, pero bueno, realmente pensamos que era bastante acaído porque na matemática tamén se presentan situacións que son absurdas aparentemente ou contradictorias ou incluso moi chamativas, Sí. aínda que se poidan despois demostrar con todo o rigor e toda a lógica. Entón, bueno, pues falamos un pouco así do absurdo e das paradoxas nas matemáticas e, por suposto, pues, relacionándoas coa obra estupenda de Carlos Casares. E o armadanzas da idea, que pasa? Bueno, sí é verdad que a carpeta foi cousa miña e como dicir, pertesei eu, pero o texto, finalmente, foi Ángel, porque a miña idea primeira era outra que se nos deu abaixo e el, con toda a sensibilidade de un científico totalmente permeable á arte, pois foi capaz de propoñer algo que queda moi ben, o sea, que xa veredes que, aínda que fala de matemáticas, é como se falara de arte. De feito, nos entendimos moi ben precisamente por eso. A carpeta son 3 grabados, Sí? que están inspirados en diferentes momentos da obra de Carlos Casares, Sí. e despois esa outra aportación que xa digo que completa perfectamente o texto de Ángel. Así que se pecha o círculo entre os dous. Sí, foi redondo, totalmente.
Moitísimas. Moi ben, fíxate, sí, efectivamente. Moitísimas grazas. A vos. Estes son os gravados de Poldras deste texto, hai as laranxas, aí falando do toneladitas, quero tortilla, e aquí outro da pitiña, fermosísimos, como sempre, todo o que foi Poldras é maravilloso.